A vulnerabilidade non é debilidade. E creo que a vulnerabilidade faite unha persoa moi poderosa. Eu creo que ser humana é espectacular, non? Aceptar todas esas cousas humanas, os teus medos, as túas contradiccións, as túas necesidades. Sobre todo é que, ao final, o ser humano precisa expresar. Pois iso é moi poderoso e dá moito medo, é moi revolucionario. Por iso esa honestidade é moi revolucionaria. Ti dicir como te sintes, non? Sobre todo no feo, non? Dicir que tes medo á soidade, que tes medo a que che pase algo, que tes medo a non ser quen de soster, non? Todo o que tes que soster, pois porque tes unha familia, dicir que sintes dor, dicir que sufres, dicir, mira, eu teño todo isto, parece que todo vai ben, eu sufro. Isto é moi revolucionario. É antisistema total, porque o sistema é antipersoas. O sistema é ese sistema de que te autoescravices, aceptando que ti xa te realizas no traballo, que ti és forte, porque empodérate, que é a palabra máis deturpada que existe, estar empoderada. Estar empoderada parece que é ser quen de autoescravizarte no traballo, nas relacións persoais, establecer conexións, por exemplo, como mira que vida teño, que teño aquí 1.000.000 de amigas, de todo, e facelo sen satisfacer as túas necesidades emocionais humanas. Eu aquí fixen unha limpeza grande, non? Eu, persoalmente, eu teño medo a perder estes vínculos, pero moitos vexo que están perdidos xa, é dicir, que parece un fío que eu sosteño e cando outra persoa tira un pouco a min este fío faime ferida. E pois vou afrontar este medo. É limpeza. A vulnerabilidade é limpeza. Limpeza. Daquela. Non é intensidade. Intenso é o que sintes, non ti. Ti sintes cousas moi intensas, mas cando non respondes á emoción dunha forma reactiva, non? Non hai reacción, porque ti recólleste e acólleste e sosteste ti. Isto sí que sería empoderamento. Empoderamento non é sair aí fora, o empoderamento a veces é recollerte contigo, acollerte, mirarte humana e sentir que eres moi frágil. Iso sí sería empoderamento. E cando ti fas isto, podes provocar ese sosego, ese silencio interior que dá medo, dá moito medo. Podes deixar que se perda o que se ten que perder, estar recollida no medo, comprender, por exemplo, que hai persoas as que ti desde a honestidade quixeches conservar e dicir isto acabou para sempre. E a min isto dóeme e dáme medo. E faime cuestionarme o meu valor.
e facer un traballo case de que ao mellor non vallo nada, pero quero sabelo. É espectacular. Eu creo que son camiños que temos que andar. Sí, facerte vulnerable, que xa o és, non? Recoñecerte vulnerable é unha fortaleza. A debilidade é outra cousa. A debilidade pode ser ese victimismo de ai, que se a min só me sae mal, que mala sorte teño. A debilidade é a evasión, o evadir de todo isto, estar no superficial. Iso é unha debilidade humana. Pero recoñecerte vulnerable é unha fortaleza. E faite poderosa. Faite poderosa. Empodérate. E igual o momento no que máis empoderada estás é o momento no que te sintes máis merda, porque estás mirándote con honestidade e sentindo todo isto. Sentindo, como dirían as vellas, non son nada. Son só unha persoa frágil, con un montón de necesidades, que ao mellor pois todo isto que teño de arredor non as está cubrindo. Necesidades. Sí. E ao mellor ese é o teu momento máis empoderada, porque estás aí e cajas por ti de medo humano, a sentirte excluída, a que te rexeiten, a que te abandonen, ou xa rexeitada e excluída e abandonada, estás ti aí cajada de medo, si, en serio, Pero sostendo iso, o mellor ese é o momento que máis empoderada estás. E aí non te viu ninguén. Só te vías ti, non? Dicindo, vou soster isto, a ver que pasa. Buah, iso é un espectáculo. É difícil nunha sociedade superficial, porque mentras a ti che pasa todo isto, a xente ten que estar facendo a simulación aí fora. E daquela, aí sí que se produce esa rotura social, onde efectivamente, que se fala moito no superficial, queda quen merece quedar. Quen te ve aí, non, rota e chea de dúbidas e de medos, e queda aí sosténdote, ou mirándote, dicindo, non sei moito que facer, pero eu estou aquí para ti. Aí sí que se produce ese quedan as persoas que merecen quedar, as que realmente querían quedar. As persoas que ademais, é o que eu digo por aí nun vídeo, ven esa túa vulnerabilidade e quedan, e se te querían aínda te queren máis. Porque o amor, así, a todos os niveis, o amor quérete con todo. O amor, xestionar o amor como emoción que é, require de ser moi humana. Sí? Na sociedade superficial, onde a xente non está xestionando as emocións, non, a xente non che pode querer ben. Non che poden querer ben, porque de alguna forma están reprimindo todas as emocións. Sí? E querer ben require de saber xestionalas, claro.